Outeiro naceu coa vocación de ser unha romería popular, unha romería como se facía antes, de maneira que aquí ninguén despacha comida, todo o mundo trae a súa, todo o mundo fai a festa. Eu creo que ten como motivo fundamental recordar a figura tan querida para nós de Manuel María, que tiña neste lugar o centro do seu universo, tanto vital e personal como literario. O popular tradicional dos veciños ou para os veciños, sin máis. Onde a xente se axunte, comparte o xantar, comparte a mellor ilusións, incluso experiencias de todo o ano. Estamos no centro do mundo. A Carballeira de Santa Isabel, o lugar máis querido, a festa máis querida para Manuel María, todo o ano xiraba ao redor deste evento e de alguma forma penso que a cultura galega xira tamén ao redor deste evento, deste convivio da cultura galega. Aquí se demostra que somos un pobo de artistas, xente creativa, que ten unha tradición moi importante, a súa lingua, a súa cultura, e que neste entorno da natureza gosta de compartir e gosta de crear. Eu personalmente tuve unha vivencia que vin aquí cando foi o falecemento, o enterro de Manuel María, e vin este entorno, non o coñecía, e eu a verdade é que desexei traer a asociación na que estou, que é Solfa. Entón dixen, bueno, pois no futuro temos que ir ali, e evidentemente pois co coro e ca banda de música de Solfa propuxemos a Fundación Manuel María, fai 3 anos, pois vir aquí, e a Fundación Manuel María, pois con bo criterio, dixo que sería bon que fixéramos un día para vir máis asociacións culturais e disfrutar nun día de convivencia de o que é a cultura galega. E aquí colaboramos pois coros, bandas, grupos de nenos, gaiteiros, fora hai panderdeiras tocando por aí, e sobre todo pasámoslo moi ben celebrando unha festa, pois unha pequena festa da patria tamén. A verdade é que para min foi unha sorpresa asistir a este terceiro convivio. Creo que é un bom momento tamén para que nos xuntemos, para que nos encontremos, non? Arredor da cultura, arredor da música, arredor de Manuel María, non? Que foi unha figura exemplar nisto de poder reunir tanta xente diversa, non? Santa Isabel, tradicionalmente, como as festas de casi todos os sitios, deben ser parecidas, pois celebrábase unha gran romería de campo que desde a capela hasta a entrada do campo, que xa vedes que é enorme, estaba chiño de merendas. Moita xente de Lugo, xente das parroquias de aquí, moita xente. Era unha festa preciosa. Pero desde fai uns anos, non sei se é que queren facer do que aldea unha capital como Madrid, é como se houbera un interés no subconsciente, porque no consciente non me atrevo a pensar eso, de desfacer ese día. Por eso esta romería, este convivio que fai a Casa Museo Manuel María, é algo que me recorda aquelo e que eu estou moi contenta de que se celebre. A nós o que nos gustaría é que, de novo, esta Carballeira fose o escenario magnífico, único, dunha romería popular multitudinaria como viña sendo tradicionalmente. Para a xente de Outeiro, como a min, xente que viviu en Outeiro, que naceu en Outeiro, é moi importante que Outeiro se dé a coñecer ao resto de Galiza. E que mellor forma de dalo a coñecer que a través da figura do Manuel, e xuntándonos todos os veciños de Outeiro e veciños de todo Galiza a pasar un día na nosa Carballeira, nas nosas veigas, como os de Outeiro os coñecemos, e darlles a coñecer a toda esta xente, esta riqueza tan grande que temos en Outeiro. Eu penso que, e espero, deseo, que cada ano aumente o número de xente e todos os que veñen conten polo país adiante o que significa este sitio e o fermoso que é. Tendo en conta a cantidade de xente que hai este ano comparado con outros anos,
pois o futuro está garantido. Cada vez vexo que hai máis xente, vexo que en fin, que hai máis sensibilidades e que, bueno, nos axuntamos xente que nos interesa a cultura galega, que viva, que perviva o idioma. Sentarnos a convivir, a xantar xuntos, a conversar, que creo que é importantísimo hoxe en día, non? Eu creo que terá moito futuro porque parece que hai unha necesidade urxente, non? De que nos xuntemos, non? As relacións que se poden formar entre os rapaces e a través da figura de Manuel, pois para nós a verdade é que é moi satisfactorio. Somos un pobo de artistas e hai espazos que se iluminan con o noso talento e a nosa palabra, como é o caso de Santa Isabel, na ribeira do propio río Miño, tal como gostaba Manuel María.